Falece unha muller ao derrubarse parte da súa vivenda en Cartelle. Segundo as primeiras informacións, a placa de formigón do segundo piso cedeu e caeu sobre o primeiro. Como puido ocorrer algo así? A última hora, hoxe no termómetro. 11:42 minutos, pois aí están vendo esa vivenda de Cartelle onde se produxo a traxedia. Rocío, levas ali toda a mañá. Como sucederon os feitos exactamente? Pois os feitos aconteceron na tarde de onte, a partir das 5 da tarde, e ademais é que fixadevos porque estamos coa primeira persoa que chegou aquí. Antonio, moi bo día, como estás? Buenos días, pois aquí estamos. Como sucedeu todo? Pois a mí chamoume o chico da nave que estaba aí ao lado, que sentiu o estruendo e foi a primeira persona que cheguei ao sitio. Subín arriba porque a veciña de enfrente díxome que estaba dentro da casa. Entrei á casa a mirar e xa me encontrei ca planchada fundida onde la tiña o baño e estaba abaixo. Moitísimas grazas. Vexan vostedes a imaxe que temos da vivenda, unha vivenda de pedra con ese forxado de cemento sobre unhas paredes de ladrillo. Estamos agora con José Luís, o sarxento dos bombeiros de Celanova, encargado de coordinar todo o operativo. Moi bo día, como foi todo? Hola, bos días. Pois nada, recibimos o aviso de unha vivenda colapsada parcialmente. Ao chegar ao lugar, pois podemos confirmar que a persoa estaba no interior no momento do derrubamento, co que empezamos pois a tomar as decisións de buscala en primeiro lugar e logo pois poder retirar todo ese escombro e acceder á persoa. Case 4 horas de traballo intenso para poder desescombrar todo o lugar. Sí, correcto, é un traballo moi laborioso porque a estrutura é moi inestable, estaba toda a zona moi perigosa e cada paso que damos pois temos que ir asegurando para manter pois a integridade dos traballadores e da propia persoa que estaba no interior. Falamos de unha placa de 100 metros que colapsaba dende un primer piso ata o soto, dos cales colapsaron 50, pero sigue existindo a día de hoxe risco de derrubamento. Sí, afirmativo, ahora mismo sigue estando perigosa, as paredes todas da vivenda pois están a risco de cair. Estamos á espera pois de realizar a investigación para ver que poido suceder. Vos, cando vichedes esa porta aberta da vivenda, sospeitachedes xa o peor? Sí, xa que a información que nos dera tanto o alcalde como a Protección Civil tiñamos casi a certeza de que a persoa nese momento estaba no lugar, co cual pois empezamos xa a buscar na zona onde estaba ese baño que nos confirmaron. Pois moitísimas grazas por atendernos. Fíxense vostedes porque esta porta que están a ver da vivenda daba saída á terraza na que había ese baño no que se atopaba Milucha, por desgraza, colapsou. Para rematar, Antonio, como está agora mesmo o pobo? Pois o pueblo tú mesmo puideche comprobar como está todo moi dolido porque era unha persona moi querida no pueblo e está toda moi afectada. Pois moitísimas grazas por atendernos, dicíanolo Antonio, levamos aquí toda a mañá intentando falar con veciños que se lle saltan as vaguas só de recordala, compañeiros.